Vemos con preocupación que a medida que van pasando os días e se acerca o 1 de abril, fecha da renovación, nin a industria retira a proposta destes contratos ilegales con baixadas inasumibles, nin as actuacións das administracións perseguindo que son prácticas fora de mercado e están tendo resultados. Creemos que, unha vez máis, é necesario recalcar que a día de hoxe siguen entrando de forma masiva en empresas cisternas de leite de Portugal, nos piquetes que están hoxe funcionando diante de Inlei e diante de Leite Celta, vimos como entraban máis de 10 camións en cada unha delas de orixen de Francia e de Portugal, e, polo tanto, chámanos poderosamente a atención que eso que é evidente a calquera que se poña diante da porta de entrada lle sea difícil de detectar as inspeccións da administración. Creemos que estamos a tempo de que impere o sentido común. A industria ten que ser consciente que este tipo de actuación de importar masivamente leite a precios por debaixo de 10 céntimos é un ataque directo ao futuro de moitas ganaderías, pero tamén é un ataque directo ao seu propio futuro, porque sin gandeiros a distribución non necesitará desas industrias para pasar ese leite. Creemos que, ante a gravedade da situación, pedimos contundencia nestas últimas horas á Administración para que declare ilegales este tipo de proposta de contratos que non son negociados, que non teñen unha proposta de formación de precio tendo en conta un incremento abusivo de costes de produción como consecuencia da guerra de Irán e que, polo tanto, estamos a tempo de impedir que se firmen estes contratos ilegales. Pedimos aos gandeiros que non firmen os contratos que os van a ter encadenados 4 meses con ventas a pérdidas porque van ver incrementados os seus costes de produción sin ver remunerado o seu traballo, pero sobre todo pedimoslle á AICA de España e á AICA de Galicia, pedimoslle ao Ministerio e á Xunta que as inspeccións e os controles se fagan máis exhaustivos, que se impida que siga entrando leite a este precio que é claramente delictivo e, polo tanto, impedir que se leve a cabo a maior baixada da historia desde que existe entrada na Unión Europea e que se permita aos gandeiros poder negociar en igualdade de condicións que a industria precios. Neste momento non lle podemos botar a culpa á distribución. Nos consta que nas reunións mantidas tanto en Madrid como en Galicia non é a que está a provocar esta situación, que establece e cree que é imposible asumir unha baixada destas características tendo en conta o incremento de costes, e nos queremos dicir tanto a Administración como as industrias que de levar a cabo e non retirar estes contratos, nos, a partir do día 1 de abril, entenderemos que o grado de colaboración que hasta ahora viñemos mantendo ca industria e ca distribución para formar precios de forma razonable, que cada eslabón da cadena tuvera o seu marxen de beneficio, esa colaboración desaparece. Non ten sentido que un día máis sigamos participando e aportando cartos dos bolsillos dos gandeiros para promocionar o consumo de leite francesa. Non ten sentido que sigamos xogando a engañar ao consumidor sin que teña claro de onde ven o leite que vai dentro do cartón e, polo tanto, a partir de aí nos sentimos totalmente legitimados para utilizar todas as ferramentas legales para devolver o golpe na conta de resultados da industria. Si leva a cabo este abuso de poder, si leva a cabo esta reducción brutal de precio, faremos todo o posible para que lle salga cara na súa conta de resultados utilizando todas as nosas ferramentas ao alcance. E son moitas, porque todos estes comportamentos non gozan de cobertura legal. É ilegal o que están facendo no precio no que traen ese leite, é ilegal o que están facendo na trazabilidade dese leite, é ilegal o que están facendo de non haber mandado co tempo suficiente os contratos para manter unha duración de estabilidade e, polo tanto, utilizaremos todas as ferramentas para que paguen na vía administrativa, na vía judicial. E outra chamada ao noso goberno, ao goberno galego, é que de levarse a cabo este tipo de actuación e de continuar entrando masivamente cisternas de Portugal e de Francia a estes precios, non ten sentido que unha sola axuda á industria
con fondos do presuposto galego poda ir a aquelas que non garanticen a transformación do 100% do leite que teña origen en Galicia. Por lo tanto, entendemos que non tería sentido axudar a industrias que procesan leite de outro país a precios de saldo para forzar a reducción da produción. Non podemos pedir que se incorporen xóvenes á actividade dicindo que a industria vai a poder actuar desta forma, con baixadas que non se axustan ao mercado e con actuacións rompendo a lei de trazabilidade e de transparencia.